distancia procedente de Vigo, Isa, destino a Coruña, vía 1. Media distancia procedente de Vigo, Isa, destino a Coruña, vía 1. Media distancia procedente de A Coruña, destino Vigo, Isa, vía 3. Media distancia procedente de A Coruña, destino Vigo, Isa, vía 3. Distancia destino a Coruña, estacionado na vía 1, vai efectuar a súa saída.